O concello de Vilagarcía será a sede dun novo torneo de xadrez. Nesta ocasión, a competición pechará o circuito galego de promoción. A última proba galega da tempada disputarase dentro do 13º torneo de xadrez Open McDonald's. Este 13º Open McDonald's é a última proba do circuito promoción da Federación Galega de Xadrez. Se celebrase o sábado na Praza da Pescadería, aquí en Vilagarcía, comenzando ás 11 da mañán e rematando ás 8 da tarde, que sería a clausura, onde nos temos que desplazar desde a pescadería ao auditorio, para na sala principal do auditorio facer a clausura da entrega de premios do torneo e a clausura do circuito de promoción. A competición dividirase en 4 categorías base de promesas a infantís e unha sénior. Disputarase baixo o sistema suizo a 7 roldas. Está previsto que a participación poda chegar aos 200 competidores. Está estudiado facelo en un sistema suizo a 7 rondas, con 3 rondas pola mañán, empezando ás 11, como ben dixen, e comenzando despois de comer ás 4 da tarde para terminar ás 8. O torneo está organizado polo Club Xadrez Fontecarmoa e conta co patrocinio de McDonald's Rías Baixas e a colaboración do Concello de Vilagarcía. Dende a empresa mostraron a súa satisfacción por continuar apoiando esta competición. Pola súa banda, dende a Fundación de Deportes resaltaron a labor dos xadrecistas de Fontecarmoa. Que é o cuarto torneo que se fai o ano en Vilagarcía, despois do Adolfo Pedrido, do Santa Rita e do Trofeo do Centro Comercial, 3 deles encadrados dentro do circuito da Federación Galega, polo que nos dende o Club Fontecarmoa fai que Vilagarcía, así como din, no, que o peón é o alma do xadrez, pois que o Club Xadrez Fontecarmoa faga de que Vilagarcía é o alma do xadrez para Galicia. Entre os xadrecistas vilagarciáns con mellores opcións dentro do campeonato galego atópanse Irene Díaz e César Oubiña, campeón e subcampeón na categoría Benxamín, Ricardo Oubiña, que ten opcións de acceder ao terceiro posto na mesma categoría, e Paula Suárez, na loita polo título de Alevíns.